Emenda do Bloque Nacionalista Galego por entender e completa certamente a nosa proposta. En o caso da emenda que realiza o Partido Socialista, propoñemos mudar a redacción no sentido de que se concrete na derogación do decreto, non tanto na modificación do que hai. Nese caso, ademais, se integraría a propia emenda que propón o BNG, na que se cita explícitamente derogación e non modificación, polo tanto, chegamos a un acordo neste sentido. Hai varias cousas que quixera comentar rapidamente sobre a intervención do señor Román. Dice vostedes que gastan máis no servizo de comedores, eu non o cuestionei en ningún momento, pero gastando máis en comedores, fronte ao 92% de usuarios gratuitos que había no sistema anterior, ahora mesmo solamente un 56% teñen ese servicio gratuito. Por lo tanto, o que se está a facer é unha peor xestión, que aos únicos que beneficia son as grandes empresas de caterings. Esas son as que están aumentando os seus ingresos co incremento de comedores de xestión indirecta. E vostedes crearon máis plazas de comedores? Sí, as crearon. Cantas de xestión directo? Cantos comedores públicos crearon? E digo a resposta, ningún. Todas as comedores que crearon son de xestión indirecta a través de empresas de catering. Polo tanto, iso non pode ser o modelo de boa xestión. Maiores custes, menores usuarios con dereito a prestación do servicio gratuito e maior privatización. Si no fondo non estamos descubrindo nada, ese é o seu modelo, o aplican na sanidade, o aplican en todos os eitos e os resultados xa os vemos, o aplican nos libros de texto. Suprimiron un sistema de préstamo que coas súas eivas permitía que a xente non tibera que pagalos e ora concede un cheque que non permite, non cubre a totalidade do gasto e que encima é o mesmo custe. Polo tanto, cale a ventaxa? Onde está a ventaxa? Polo tanto, non apostamos por ese. Nos defendemos un servicio educativo, público, de carácter público. Esa é a situación. Non responde nunca, nunca responde que ten pensado facer con aqueles nenos que non podan facer fronte ás tarifas que vostedes establecen, porque dixeron que non poderían utilizar o tal, porque non, eso non reunía as condicións sanitarias. Que alternativa teñen pensado facer? Vostedes, ademais, nos acusan a nós sempre de non ter propostas. Nós que fixemos en comisión propostas moi concretas para melhorar o sistema. Se vostedes queren melhorar o sistema, é lícito. A mí me parece unha proposta lícita e razonable a que fan de que alumnado non transportado en función das súas condicións económicas poda ser usuario e mellorando a conciliación da vida laboral, algo que non sempre defendamos. Si quere facer cambios nese sentido, fagaos, pero non para empeorar o servicio, non para que pague máis xente, non para que cos cartos da maioría se pague o servicio de uns poucos. Iso non é mellorar o servicio. Nos fixemos unha proposta, xa remato, incluso de un programa para a detección de carencias nutricionais nos comedores escolares, e vostedes se negaron. Non sei que razón pode haber para negarnos un programa dese tipo que proponía facer un estudio de cal era a situación de alimentación, de carencia de alimentación do alumnado galego. A denegar, fixemos unha proposta de creación de un programa de cocomedores para que nos comedores empreguen produtos locais, que dinamicen a economía local e no medio rural, utilicen produtos frescos, canais curtos de comercialización, que mellore a alimentación, que optimiza recursos, tamén o negar. Fixemos de propostas para que aqueles comedores que teñen grandes espacios, grandes cociñas infrautilizadas, podan servir comidas a centros máis pequenos que non teñen cociña, que non teñen servicio de comedor, en lugar de poñer caterings. Iso permitiría optimizar recursos, non despedir traballadores, non pechar comedores. En definitiva, ninguna das nosas propostas lle sirve para logo decir que o noso discurso é discurso ou non. Por lo tanto, que dice non a sociedade galega son vostedes ante unha medida que é rechazada por toda a comunidade educativa e saben que goberna en contra do sentido da cidadanía.